da Diputación, director da GACAL, subdelegado do Goberno de Ourense, directora de Galicia Calidades, gerente do INORDE, alcalde do Barco, deputados, senadores, alcaldes, concelleiros e demais autoridades. Señoras e señoras, amigas e amigos, hoxe inauguramos a edición número 25, as nosas bodas de prata. E non poderíamos facelo nun momento mellor que este, cando os nosos viños, máis alá de estar de moda, conseguiron o recoñecemento que tantos anos levamos perseguindo todos os que estamos aquí. Un recoñecemento que comeza, como non podería ser de outro xeito, polo noso buque insignia, o Godello. A nosa terra é o punto de orixe desta variedade. E temos, segundo esta mesma semana afirmaron os catadores dunha prestixiosa guía nacional, o mellor Godello de todo o mundo. Son 25 anos, celebrando a Feira do Viño de Valdeorras, un evento que se convertiu nunha cita obligada, nun punto de encontro para visitantes que se desplazan desde moitos lugares para disfrutar dos nosos viños da nosa comarca e para participar en actividades programadas para todos os públicos. E como que un evento alcance as 25 edicións cada vez é máis difícil nos tempos que corren, quixemos celebralo ofrecendo a todos os visitantes que se acheguen hoxe e mañá por Valdeorras un programa de excepción, comenzando polo propio cartel da feira, pola imaxe deste ano que foi deseñada polo prestixioso ilustrador galego Miguel Anxo Prado. Tamén quixemos facer un esforzo a hora de escoller ao noso pregoeiro. Para estas bodas de prata, queríamos contar na inauguración cun pregoeiro excepcional. E creo que conseguimos. En breve, todos teremos a sorte de escoitar a un dos xornalistas máis prestixiosos de España, Xavier Fortes, que dende os programas de televisión española leva moitos anos informándonos con objetividade de todo o que sucede no mundo. Moitas gracias, Xavier. A inauguración dun evento como este tamén é momento de dar as gracias. E celebrar este foro non sería posible sen